Ola, moi boas a todos, xentuza que lle andades. Eu sigo aquí xestionando un pouquiño a nosa vila de Nova Quintáns. Neste episodio vai seguir un pouco a dinámica do episodio anterior. Quero facer canto antes unha... Ui, se buguease aquí a textura, bueno. Quero facer canto antes o crecemento de parcelas cara aquí, que ainda non podo, pero querría facer este e estes dous, non? Con estes dous xa vai a ser o que fagamos en xeral, pero quero crecer para este mínimo porque xa teño mínimamente plantexado como quero que sexa o tren que partirá desta zona de aquí, virá tic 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 por aquí e dividirase cara aquí, aquí montaremos un hub co tren, dividirase cara aquí onde haberá unha rotonda e aquí haberá outra, tamén pasará por aquí a autopista, polo que precisamos comernos este cacho canto antes. E para iso precisamos crecer. Así que nada, imos a seguir cumplindo as necesidades que ten a nosa poboación. Nada, de paso, pois iremos decorando un pouco, aínda nos queda... Ui, teño un pouquiño. Aínda nos quedan, pois, este parque por rematar, aínda nos queda este outro tamén, aquí facer algo. Pode que isto lle demos unha volta. Isto, literalmente, o sea, penso que si vai, si teóricamente non, vai ser rollo como a residencia para xente daqui. Podería estar ben que estuvera orientado cara aquí. Non sei se me explico. Pero bueno, o primeiro que vamos a facer non vai ser mover eso, sino que vai ser poñer máis industria por aquí. Vale. E por aquí tamén. Non, por aí van a ir oficinas. Por aquí máis industria. Aparte, como esta parte está xusto ao lado da autopista, pois vai guai aí. E vamos a por oficinas por aquí. Sí, estupendo. Pode que sigamos coas casas por aquí, non me disgusta que haya como toda esta zona de residencias baixas. Non me disgusta. Outra cousa que temos que facer vai ser limpiar isto de lixo. Se queremos por aquí unha estación, eu penso que vai ser mellor. Canto menos movelo, podemos intentar movelo cara aquí, que está nunha esquina. Ainda que non creo que nos dé o espazo. Ou se non, cara aquí. De maneira provisional, metelo por aquí e xa está. Porque por aquí ainda non teño pensado ir crecendo. Pero, vale, sí, que se vayan baleirando e continuamos. Aquí que acontece? Pecharon todas estas industrias. Por que falta traballadores formados? Como vimos entón de colexios vamos guai, de institutos xa non imos guai. Bueno, máis menos, máis menos. Podo suplilo co presuposto? Non, xa está a tope. Ya está a tope. Instituto, universitarios... Sí, pois aquí imos precisar de outro insti. A ver, algún así medio chulo que teñamos. Todos estos son coles.
este moi grande. Este capaz non desentone tanto nesta zona e vai a quedar medio escondido. Creo que o vamos a repetir, pero bueno, como vai quedar iso medio escondido aquí entre os edificios tal, pois non me preocupa en exceso. Que zonas temos por aquí? Oficinas, vale, non me disgusta tampouco que quede aí entre as oficinas. Isto xa sobra. E aquí non chega agua. Pois non, aquí non chega agua. Vale, vamos a continuar a ver si esto suple esa falta de de traballadores formados. Nada, seguimos facer por aquí unha. A ver como podería ser. Non quero que sexan excesivamente grandes, sabedes? Non quero que sexan chalés. Aquí vou a necesitar unha rotonda. Aquí vou precisar unha rotonda. Non enchufa, en serio. Vale. Uh, hai un incendio. Dende aquí teñen que vir os bombeiros. Si, nesta zona faltanos. Menuda hostia, acabo de meter o micro. Faltanos servizos. De bombeiros non imos mal, eh? Pensaba que estábamos peor. Que podemos mover isto. E por aquí unha mágoa que non entre. Entran coches por aquí, eh? Gústame iso. Pois vou no por aquí e xa está. Así. De maneira provisional e xa veremos despois como cuadralo todo. Pero sí, aquí preciso unha rotonda porque se non como mínimo un semáforo. Pero non quero por semáforos porque xa... Hostia, 83, conseguimos melloralo e non sei como. Pero vale, vamos a mover isto pa aquí. Imos a derribar isto.
Unha sería xogar a ser Deus, non? Pois sí que entra de puñetera o nai. Que sexa mínimamente homoxéneo, non? A rúa. Non cortei nada, non? Vale, aquí tiñamos neste tipo de carreteira. Aquí era a carreteira sin máis, deste pau. Vale. E agora podemos seguir poñendo aquí. Pero este que era non solo de entrada. Sin interseccións, por favor. O sigo sin semáforos. Vale, precisaríamos outro aquí. Vale. Ahora sí que puxo semáforos. Non, un stop aquí. E o mismo por aquí. Un stop, basta. Podemos porlle, creo que teño un edificio aquí que pode cuadrar guai. O campo de fútbol este xa o teño posto, non? Si, está aquí. Vale. Aquí eu penso que vai cuadrar... penso que aquí estaba, sí. Que teño por aquí un... A Torre de Hércules, non.
Como un pabellón. Este. Típico pabellón para escola polideportivo e tal. Sí, eu creo que pode cuadrar ben por esta zona. Típica zona sin... Ademais non hai nada por aquí. Por aí es un polideportivo onde facer típicos campeonatos de fútbol 7, de baloncesto infantil, escolas de baile, esas cousiñas, non? Vale. Bueno, por aquí non fai daño que sexan casas. Lixo, hostia, sí que temos problemas co lixo, eh? Sí que temos problemas co lixo, pois a quemar basura, sin ningún miramiento. Vale, seguimos sin poder mercar nada. Ok. Aínda hai demanda que hai que suplir, así que nada, a continuar con ela. Canto temos aquí? Isto é agrónomo e isto é forestal, vale, xa o teño dividido de estupendo. Non, isto vai pasar para aquí. Ah, sí. E aquí non temos ningún distrito. Bueno, non pertenece a este. Ah, sí, é o Porto. Este Bertamiráns, ojito con Bertamiráns, eh. Vale, hai que seguir suplindo a demanda de cousas. E vamos a cambiar isto como dixen antes. Gústame máis así, este orientado cara aquí.
de espaldas á avenida principal. E tamén ten máis sentido, non? Chegas por aquí, aparcas, ves pa aquí. Parece que se liou aquí. Aquí típico parque que xa temos posto unhas cantas veces. E nada. Pa aquí, pa aquí, pa aquí. Algunha pedra. Poñemos o mítico, uns banquiños. Un banco por farola. E ala. Este espacio morto o suplimos así en 0, fantásticamente. Seguimos completando isto. Afectou moito... Uf, que afectou, madre mía. Madre del amor hermoso. Aquí temos un problemón. Aquí temos un problemón. Eh, Sabes que estou pensando en probar aquí? Facelo rotonda, de verdade. É que teño medo de que me veñan todos estes pa aquí e me saturen isto.
Vale. Que no temos fallo pola agua. Ok, vamos ir deixando crecer iso. Necesitamos aínda máis oficinas e industria. Aí sí que podo conectar entón isto fora.
Parking, non? Haberá que pôr un pouco de parking. Vou a por... Porque si non dame un ataque de ansiedade. E teño que por uns banquitos. Así mirando para a carreteira que fijo que mola mazo. E uns cantos lixos. Vale, e o polideportivo está feito. Non entendo como vai isto. Pero vale. Ah, xa se moveu isto. Así queda buti. Vale, non sei canto levamos de vídeo, non? Aínda supoño que faltará un cachiño. Sí, aínda nos queda tempo para seguir crecendo. Ah, cemiterio, vale. É verdade, como íbamos destas cousas? Aquí precisábamos... Precisábamos de merda. Que aquí non teñen médico algún. Un hospital pareceme un pouco exagerado. Típica clínica destas... Non me parece mal poñer aquí. E de cobertura todo... A toda a rotonda. Nada, dalles todos o mismo. Non, pois vou por esta. Porque parece máis veterinario de cabalo, sabes? Se gustan de que este aquí, o carón do chisme este de pañoca, comimos de pañoca. Hai moitos porros se fuman aquí, eh? Podemos porlle así unha pequeniña. Aquí tamén na entrada. De bombeiros íbamos ben.
E de coles non vamos ben. Nos falta un cole por aquí. De institutos e de colexios aínda peor. Vale. Tiñamos... Ah, eu pensaba que esta era de catequesis. Mira, aquí que temos espacio, podemos por o instituto este. Bibliotecas non temos, En toda a cidade non temos bibliotecas, é acojonante. Aquí especialmente en San Grande porque temos universidade. Precisamos ter unha biblioteca, claro. Por onde pasaba isto? Aquí vai a ir a biblioteca. Precisamos outra por aquí. Ben, fantástico. Hai que nivelar isto. Vamos suavizalo todo o que poidamos. Espero que no novo Cities Skyline melloren esta ferramenta, Porque a verdad que é un pouco caótica. Pero vale. Mortos. Mortos, mortos, mortos. Temos moitos mortos. Que está pasando? Que temos cementerios a encher, fijo. Vale. Vou por un cementerio aquí. Unha destas o carón. Podo por outro cementerio por aquí. E unha morgue aquí ao lado do tal. Eu penso que así debería de ir mellor. Por aquí hai cementerio, sí, cementerio, vale. Bueno, xa que lle puxemos isto, ademais queda ao lado do metro, así que é perfecto. Onde puxemos o este, imos por entón un pouco de... Como temos feito xa noutros sitios, poñemos así un pouco de rúa aquí,
Vou decir a ceira. De rúa. E xa. Aquí, pois... Pois desto. Podo conectar. Uf, como me gusta cando podo conectar. Bueno, conecta. Imos porlle uns árboles destes mismos, gustanme. Como quedan así pequeniños, tal. Y por aquí por lo medio... Uf, no, que feo. Uns olivos. Dame medo quitar ese mod porque xa non é a primeira vez que de quitar mods rompeseme a partida agardada e non podo acceder a ela. Mira, prefiro ir quitándonos cando vayan aparecendo os edificios que arriscarme a romper a partida. E como se nos morra Novo Quintáns, dame un yuyu. Un chungo, dame. Ningún destos é avenida, non? E podíamos facer unha avenida de aquí a aquí. Así, to guapa. Que faltan traballadores formados. Pobres chique. Non sei que queres que che diga. Teñen universidades. Dabondo. Teñen instituto e colexio. Non me podo por unha universidade soviética aquí. Teñen esta e esa universidade. Así que falta unha por aquí, non?
Primeiro que lle temos que pôr a universidade vai ser parque. Digo parkings. Poño por aquí un destos. Ben, está vallado. Isto gustame que este vallado. Oh, te cuadra xusto na parada de bus, sí, sí. Sí, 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 sí. E aquí podemos por outro parque. Que por aquí... Uf, que baixada de FPS me está dando. Ui, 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 que chungo. Se recuperou. Podemos porlle algunha pista de atletismo ou algo así, non? Típico dun campus. Eu non sei, unha placita por este carón. Como queda? Non queda ben. Para que veñan a xogar a chavalada aquí. Eh, e máis... Así mellor, non? Boas vistas, eh?
Concentrarse en clase debe ser complicado, anda aquí. Aquí seguimos co problema dos mortos, sí. Solo teñen este, va. Pois voulles a por unha destas. Dios, canta xente entra por aquí. Canta xente me vai no transporte. Nesta na verde, un exitazo a verde. A ver, vou a por un máis. Esta é a peor, a da laxe. A da laxe, claro. Tamén é lógico que sexa peor. De feito... Bueno, non, é que vai cheo sempre. De feito vai demasiado cheo como para levar este autobús. Voulle por... este. Quero ver o percorrido que fai. Hai moito tráfico aquí, eh? Meña, pero dalle, dalle. Esta rotonda é un problemón. Esta rotonda é un problemón. Poderíamos aproveitar aquí para meter... No, hai que subterráneo, no. Subterráneo está isto aquí. Vai ser moito jaleo. E onde sacas aquí? Facer un túnel... No, de que túnel non imos poder facer. É unha ponte, unha locura. Algo hai que facer aquí. A ver que tal funciona isto.
Pois parece que non funciona mal, eh? Dios, traballar aquí debe ser un espectáculo. Canto tráfico me mete na cidade. E xa teño a estación de metro multinivel e este mola máis, este porto. Este porto gústame máis. Pero bueno, sabedes que sí, que me gusta máis, pero aínda non podemos crecer, non? Penso que estamos a nada de crecer. Bueno, pois mellor, deixámolo aquí, xente. Para o seguinte episodio cambiamos o porto, a ver se chega ao un aeroporto aquí en vez dunha rotonda e ir crecendo como fixemos aquí. Pero bueno, xente, espero que vos gustase este episodio, se así, dadelle like, me gusta, comentade, bueno, like e me gusta é o mismo, pero bueno, xa me entendedes, que os manteñades vivos para seguir vendo esta seriaza que estamos levando a cabo. Así que nada, veciños, xente, chao.